Bo día
logo de escoitar esta fermosa peza por parte das violíns Ana, Xiyu, Carmen Gallego e do chelo Alejandro Costas Martínez, un trío da Orquesta 430, damos paso oficialmente ao evento que hoxe nos reúne. Sede benvidas a este acto para conmemorar o 50 aniversario do primeiro Congreso do Dereito Galego, no que concellos da provincia tamén asinarán o seu compromiso para promover o uso da lingua do país nos seus actos xurídicos. Iniciamos coas intervencións da deputada de Lingua María Ortega Iñarrea, do presidente da Irmandade Xurídica Galega Xaquín Monteagudo Romero, do secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia Valentín García Gómez e da presidenta da Deputación Carmela Silva Rego. Moitas grazas. Moi bo día, moitas grazas a todas e a todos por estar aquí, representantes dos concellos da provincia de Pontevedra, representantes da magistratura, do mundo da xusticia en xeral, representantes da Xunta de Galiza e das asociacións preocupadas pola lingua nas administracións, por uso da lingua galega. A Deputación de Pontevedra ten entre os seus obxectivos a defensa e a posta en valor da lingua galega en todos os ámbitos da vida no noso país. Este obxectivo se leva a cabo co traballo do Departamento de Lingua da Deputación de Pontevedra, o cal dirixo. Igual que noutros sectores facemos fincapé e promovemos e colaboramos con todas aquelas propostas para a defensa da lingua, creemos que o ámbito da xustiza, o ámbito da xudicatura, da avogacía, é un ámbito no que temos que traballar arreo tamén para promover o uso da nosa lingua. O uso do idioma nas relacións ca xustiza no noso país é fundamentalmente o castelán. Pode ser, porque ven xa de xeito tradicional, de atrás, pero creemos que hai que facer unha aposta importante, que é necesario defender e promover a actividade xurídica en xeral, pero nomeadamente a actividade xurídica municipal na lingua do noso país. Por este motivo, buscando conrachar esta situación e mover os marcos da lingua, o Goberno provincial demanda á Irmandade Xurídica Galega e da Asociación de Persoal Funcionario para a Normalización Lingüística quere conmemorar hoxe o 50 aniversario daquele histórico Congreso Dereito Galego e asinar a chamada Declaración de Pontevedra, un compromiso político dos concellos da provincia para normalizar o uso do galego nos seus actos administrativos e xurídicos. Con esta declaración das alcaldías queremos facer pedagogía, invocar ao dereito de facer uso da lingua galega nos órganos municipais e xurisdiccionais, de maneira tanto interna como externa, isto é, dende a incoacción da actividade xurídica por parte das policías locais, pasando polos informes que realiza o persoal habilitado dos concellos, tanto nos departamentos de secretaría como de intervención, nos seus escritos de recurso, ata incluso, isto sí que hai que solicitalo, queremos invitarvos aos concellos que fagades, emitir solicitudes formais de resolucións no noso idioma, que as resolucións que saen dos xulgados sexan utilizando o noso idioma. Pretendemos así remediar esas inercias que veñen do pasado e que teñen marxinado o noso idioma no ámbito que nos ocupa. Por todo isto, non podo máis que agradecer a sensibilidade coa nosa lingua e compromiso coa súa posta en valor que tedes todas as persoas que hoxe estades aquí. O noso interese é que sexa un evento, podemos decir casi histórico, no que xuntar sinerxias e acadar unha maior unidade de acción posible na defensa do galego dende o mundo local. Moitísimas grazas.
días a todos. En nome da Irmandade Xurídica Galega, as miñas primeiras palabras teñen que ser, como é normal e como é lóxico, de agradecemento á Diputación de Pontevedra, que nos acubillou moitas veces aquí neste local, por certo, moi amablemente, e agradecer á presidenta Carmela Silva, á diputada de Lingua María Ortega, e tamén ao secretario xeral de Política Lingüística, en fin, e a todos os representantes dos concellos de Pontevedra que teñen a amabilidade de acompañarnos neste acto. Nos tivemos a idea de conmemorar o primeiro Congreso de Dereito Galego, non vou falar del para non estenderme, no contexto das iniciativas que tomamos para recuperar fitos na historia xurídica do noso país, na historia lingüística tamén do noso país, que nos axuden a construir unha tradición da que, de alguma maneira, aludía a deputada que aparentemente carecemos. O cumprir o 50 aniversario dese congreso que tuvo lugar en Santiago e na Coruña no ano 1972, nos pareceu que era merecido, ademais, para aquelas persoas recordalas e conmemoralas. O que non se podían supoñer naquel momento histórico eran os participantes naquel congreso que no decurso de 10 anos, no decurso dos 10 seguintes anos, prácticamente, ia cambiar, por un lado, a estrutura constitucional do país, por outro lado, a estrutura territorial do país, ca implantación da autonomía de Galicia no ano 81, 9 anos despois, e a implantación da oficialidade do galego co Estatuto da Lei de Normalización Lingüística do ano 83. O sea, nun curto período de 11 anos, houve un cambio radical nas materias que aquí nos interesan. Que pasou despois no resto dos 40 anos que nos separan desas datas? Evidentemente non é agora o momento de estenderme nos avatares do proceso de normalización que se volta a andar con esa estructura constitucional e lingüística, pero o certo é que os concellos, como moitas veces repetimos, xogaron un papel singular no proceso de normalización. E por iso non é casualidade tamén que o acto sexa hoxe aquí, neste marco, e con estes asistentes. Xogaron un papel singular do que solamente vou recordar 2 ou 3 fitos. Un foi a lei de uso do galego por parte das corporacións locais, que é unha lei do ano 1988, que foi pioneira porque, de alguma maneira, deu un paso adiante na oficialidade do galego, suprimindo a famosa... O efecto práctico que tuvo foi suprimir a famosa dobre columna. Ata ese momento a oficialidade do galego era de menor de idade, digamos, porque casi todos os textos tiñan que ir a dobre columna. No ano 88, coa lei do Parlamento de Galicia, conseguiuse que no ámbito local eso quedara suprimido. De alguma maneira se deu un paso adiante no galego como lingua oficial, en concreto das corporacións locais. E o seguinte paso foi, corolario deste, a Lei da Administración Local de Galicia do ano 97, se non recordo mal, en que o artigo 7 dá un paso adiante nese terreo e xa non soamente declara o galego como lingua oficial das actuacións internas e externas dos concellos, sino especificamente das actuacións xudiciais dos concellos, que é un pouco o fío que agora quero coller. En fin, isto é, digamos, o que resumo destes períodos, e o certo é que, queridos amigos, ese papel estelar ou singular que xogaron os concellos e as diputacións provinciais de Galicia no proceso de normalización, que se concretou, por un lado, en converter ou conseguir que o galego fose lingua administrativa, que era un dos retos a que nos enfrontamos con todo este cambio xurídico e constitucional. É dicir, o galego, evidentemente, non tiña tradición, non tiña antecedentes, ou tiña medievais moi lonxanos, de ser unha lingua xurídica e dunha lingua administrativa. Pois, realmente, quen creou a lingua administrativa, ou a maior parte dela no país, foron os concellos, moitas veces por propia iniciativa. E, outro lado, os concellos conseguiron que a lingua gañase prestixio social. E isto é moi importante, porque, evidentemente, a xente do común, a xente normal, ao ver que as súas autoridades locais se expresan en galego nos actos oficiais, que emiten en galego as súas resolucións, que toman os acordos en galego, non solamente eso, sino que exixen o galego para acceder ao emprego público, con todos os problemas que eso ten e que agora non vamos a entrar. Con todas esas medidas conseguiuse que o galego gañase prestixio social diante da xente.
E isto na liña en que de alguma maneira marcamos este acto, porque, como decía moi ben a deputada de Lingua, hai un curruncho que se resiste un pouco máis, por decirlo dunha maneira amable, e é o conseguir que o galego sea lingua procesual. É dicir, digamos que conseguir a plenitude do galego como lingua oficial, como lingua xurídica, temos que conseguir que sea lingua procesual, é dicir, que nos procesos que se debaten e se resolven nos órganos xudiciais de Galicia, pois sea natural e normal que se use o galego. E aquí, queridos amigos, os concellos e as diputacións tendes un papel primordial, porque non somente no contencioso administrativo, tamén no ámbito civil, no social, a participación e digamos, o protagonismo dos concellos é moi importante. Unha boa parte dos procesos que se ventilan son parte os concellos e as diputacións de Galicia, e entón o que temos que conseguir é que as asesorías xurídicas internas ou externas, por medio de algún dos instrumentos que mencionou María Ortega, por medio de exixir nos pregos de condicións cando se contratan asesorías externas, exixir ou que se utilice o galego como lingua oficial da corporación contratante, etc., pois eu creo que sería un paso adiante moi importante para acadar o obxectivo que todos perseguimos. En definitiva, non estamos tampouco, por outro lado, tan mal como hai anos, porque o que quero dicir con isto, as autoridades presentes, é que a Irmandade Xurídica Galega ten, por decir de nós, somos 300 profesionais do dereito que utilizamos o galego, magistrados, xuíces, letrados da Administración de Xustiza, abogados, etc., fiscais, etc. Entón, quero dicir que non se vai encontrar un ambiente, unha resistencia hostil, un ambiente negativo, unha actitude discriminatoria. Hoxe, prácticamente, iso está desbotado. Non vai pasar iso, polo tanto, non hai ese inconveniente ou ese temor reverencial que se podía ter hai anos sobre esta cuestión. En definitiva, e xa remato, Galicia é un país en construción, como todas as nacións avanzadas e cultas do mundo, é un país en construción, sempre estamos en construción. Galicia é un edificio en construción e o galego é o formigón armado para construir o noso país e, polo tanto, temos que cuidalo e temos que loitar por el, e a iso vos convocamos a Irmandade Xurídica Galega. Moitas gracias. Moi bo día a todos e a todas, señora Presidenta da Deputación Provincial de Pontevedra, membros da Corporación Provincial, deputados, deputadas, representantes de concellos, alcaldes, alcaldesas, concelleiras e membros da Irmandade Xurídica, da Asociación de Funcionarios que hoxe nos congrega aquí. En primeiro lugar, agradecer a hospitalidade deste fermosísimo Pazo Provincial que unha vez máis volve a ser o centro de dinamización, neste caso dunha actividade de lingua que máis directamente nos compete. O que estamos aquí é para conmemorar, en primeiro lugar, ese 50 aniversario. Son 50 anos, son moitos anos, pasaron, como acaba de dicir aquí en Monteagudo, moitísimas cousas, a inmensa maioría moi boas, pero faltan algunhas outras por facer. No ámbito da lingua, a administración local, dos que recordamos o proceso de normalización lingüística máis ou menos desde os seus alicerces, dos seus principios, hai que dicir que a administración local foi unha das administracións que mesmo nos sorprendeu pola rapidez cos que os concellos asumiron con total normalidade e naturalidade a lingua galega como lingua de funcionamento. A administración no seu conxunto, pero a administración local, tanto falemos de concellos grandes, medianos, como máis pequenos, colleron a lingua galega como unha lingua de proximidade, de relación coa veciñanza, unha lingua que hoxe prácticamente ao 100% está sendo utilizada por todas as corporacións municipais, como digo, con total normalidade. Outra cousa é o ámbito da xustiza, apuntaba aquí xa María na primeira das intervencións, agora xa aquí Monteagudo entrando un pouco máis ao concreto. A xustiza seguramente é a asignatura pendente máis grande que temos os que nos dedicamos a promover a lingua de Galicia, e máis aínda dentro da Administración Autonómica como máxima responsable do proceso de normalizador. No ámbito da xustiza sabemos que non é fácil inducir cambios, e aquí estades moitos operadores xurídicos que sabedes que
é unha administración que ten certas características que sería moi prolixo repetir aquí, pero que nunca é fácil modificar, máis aínda cando estamos falando de algo tan sensible e algo tan trascendental en todo o sistema procesual como é un idioma, como é a súa lingua. Aínda así, fixáronse pasos moi importantes, moi grandes avances, e no ámbito da administración tamén, o mellor incluso, eu atreveríame a dicir, no que máis, porque cada vez son máis as administracións que ven polos seus gabinetes xurídicos, como xa se dixo aquí, tanto internos como externos, pois están utilizando o galego no ámbito xurídico. Eu creo que hoxe en día a inmensa maioría dos profesionais da xustiza, dos operadores e operadores xurídicos, teñen a competencia, teñen a destreza para poder seguir todo o sistema procesual en galego. Tamén nos xulgados de Galicia, evidentemente, sabemos que nos faltan cousas, ferramentas informáticas, digitalización do novo sistema, do sistema Senda, a famosa habilitación do programa Minerva para que poida procesar os documentos en galego, pero pouco a pouco seguramente son atrancos que imos seguir que imos conseguir coa tecnoloxización, repito, do ámbito judicial que imos poder superar. O galego é cousa de todas e de todos, do usuario ou do justiciable que de forma individual acude a un xulgado ou a un rexistro civil ou a calquera outro ámbito da xudicatura, e tamén das administracións que teñen un peso específico, como se acaba de dicir aquí, moi importante, máis aínda cando falamos da administración local. Moitas veces simplemente poñer un artigo nun prego de contratación, facer simplemente unha recomendación aos letrados ou letradas que van ostentar esa representación da nosa administración, non costa nada, non nos vai sair máis caro, non vai levantar ningún tipo de sarpullido en ninguén, non vaise tomar con total normalidade, pero alguén ten que ter a iniciativa, porque moitas veces, e levámoslo comprobado que traballamos nisto, é cuestión de poñer o tema sobre a mesa, tampouco moito máis que isto, non? Se ben inducido, aínda por riba, por unha autoridade administrativa, pois mellor, que é porque estamos aquí, é a responsabilidade que nos compete, os que nos toca de ostentar responsabilidades públicas. E é, polo tanto, que dende a Xunta de Galicia, dende o Goberno galego, nunca nos cansamos de repetir o mesmo, de que queremos contar coa vosa colaboración, necesitamos da vosa colaboración, tanto dos operadores xurídicos como dos responsables das administracións, porque a lingua é un labor de todos. A lingua é un ben común, é o máis grande tesouro cultural que este noso país foi capaz de enxergar e de crear como colectividade que somos, como esa célula de proxección universal. E a nosa lingua, ademais, ten un carácter sociolingüístico amable, non crea conflito social ningún, e, polo tanto, está en disposición de que calquera de nós, dende o primeiro ata o último que ten que ver nesa cadea de actuacións no ámbito social, poidamos defendela, promocionala e, o máis importante, usala. Eu creo que hoxe esta é unha boa mostra disto. Temos a representación de colectivos importantísimos do ámbito profesional, neste caso da Xustiza, como a Asociación de Funcionarios e Irmandade Xurídica Galega. Temos concellos, temos a Deputación. Eu creo que podemos facer extensible a concellos e deputacións de Galicia inteira, e, por tanto, se temos a intención, a nosa lingua e o galego terá 1000 primaveras máis, non pode ser de outra maneira. Esa é a obriga que temos as administracións, a Xunta de Galicia a cabeza, e, polo tanto, non imos eludir nunca esa responsabilidade, imos estar sempre traballando para este fin. Sabemos que non é fácil, estamos en contacto con outras grandes linguas do mundo que teñen estruturas e que teñen unha potencialidade de comunicación moi grande, pero a nosa lingua galega é unha lingua con futuro, é unha lingua que ten que ser a lingua da xustiza, das administracións, das tecnoloxías, da xuventude e todo ese traballo que nos queda por facer. Así é a nosa obriga seguir traballando, así o estamos manifestando hoxe de forma colectiva nesta Deputación de Pontevedra, e así o imos facer para que as xeracións que detrás nosa han de vir poidan seguir celebrando 50 anos máis deste acto que hoxe temos aquí. Seguro que vai ser así. Moitas grazas a todas as entidades convocantes e de parte da Xunta de Galicia, sabede que eres ustedes sempre a vosa disposición e traballo. Moitas grazas e moi bo día. Bo día a todas e a todos. Quería comenzar dando vos as grazas
por encher este Pazo Provincial, este salón onde reside a soberanía popular, porque este é o pleno da Deputación de Pontevedra, que estedes neste acto que me parece un acto imprescindible. Creo que é imprescindible falar da nosa lingua, da situación da nosa lingua, falar da obriga que temos todas e todos de usar a lingua que sí é o armazón deste país. Sin a nosa lingua dificilmente poderemos seguir construindo a Galicia que representa a un pobo. A lingua construe o pensamento. Cando desbotamos falar na nosa lingua, non só estamos rachando, non, con esa lingua que herdamos, que é a nosa, sino que estamos enterrando un pouco o pensamento que ven construindo dende fai miles de anos a este país, a súa xente. E por eso creo que hai que comenzar dando as gracias. Eu lle quero dar as gracias a María Ortega, a deputada de Lingua, que está impulsando moitísimas iniciativas para que a nosa lingua sexa o instrumento de comunicación que usemos de forma habitual, ademais con orgullo. Temos que ter moito orgullo de ser un pobo que ten unha lingua propia, ademais certamente moi fermosa. Eu recordo que estuve en un ano sendo moza, vivindo nas Palmas de Gran Canaria. O profesor de lingua me pedía moitas veces que falara en galego, porque me decía que, de verdade, tedes unhas palabras que enchen tanto de contido que se di, que os tedes que sentir moi orgullosas e moi orgullosos desa lingua, decía alguén que era canario. Así que grazas por estar aquí. Grazas, María, polo traballo. Moitas gracias á Irmandade Xurídica Galega, particularmente hoxe ao seu presidente, pero a todas as persoas que forman parte desta Irmandade por un traballo ben feito, por estar comprometidos de forma habitual e sempre coa nosa lingua. A nosa lingua é prestixiosa en sí mesma. Ninguén a ten que prestixiar, porque ten prestixio propio. Pero é certo que se a usamos nos lugares onde está residindo o poder do pobo, no executivo, no legislativo e no judicial, estamos dicíndolle ao conxunto da cidadanía que hai que defender a lingua. A lingua hai que defendela, non só con palabras, con feitos. E a Irmandade Xurídica Galega defende con palabras e a defende con feitos. E por eso, pois queremos dar as gracias. Tamén a Valentín García Gómez, o secretario xeral de Política Lingüística da Xunta. Eu sei que el é un home comprometido coa lingua, non? E que tamén ten desenvolvido durante moito tempo, non? Políticas para facer que o galego forme parte indestructible de este pobo. A todas e a todos os representantes da xudicatura que hoxe estades aquí, non? Tedes voz, tedes rostro, a xente vos recoñece cando falades e usades o noso idioma, pois estades facendo un xesto que é imprescindible, non? Así que moitas gracias. Moi particularmente aos alcaldes e alcaldesas, concelleiras e concelleres que estades aquí. Xa sabedes que eu sou unha defensora a ultranza do mundo local. Creo que somos a administración máis próxima á realidade, a que máis compromiso real de cada día ten con todo aquilo que afecta a cidadanía, e a lingua afecta moi directamente a vida
da cidadanía, e certamente, tanto como comentaba María, como comentaba Xoaquín Monteagudo, como Valentín García, sempre somos os máis innovadores, os que poñemos en marcha dunha forma máis real todo aquilo que mellora a vida da xente. E defender a lingua mellora a vida da xente. Este pobo non será pobo se deixamos de usar a lingua. E os últimos datos pois teñen que alertarnos a todas e a todos. Non podemos crecer de brazos cruzados como se fora unha noticia máis ou uns datos máis, non. Son situacións moi relevantes que debemos loitar para modificar e cambiar, e este acto é unha proba de que estamos dispostas a seguir traballando pola lingua galega. Eu quería recitar 2 párrafos dun verso de Rosalía de Castro. Ela sempre defendeu a lingua e a cultura galega, pero ten un poema no que defende a lingua, non? E di: cantarte Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lingua galega, consolo dos males, alivio das penas. Si a muller que nos representa, por certo, somos dos poucos povos que teñen unha muller, non, como símbolo dun pobo, e se o símbolo do noso pobo nos pedía defender a lingua galega, pois estamos obrigados a defender a lingua galega. Primeiro, porque de forma formal estamos obrigadas e obrigados. Así o establece o Estatuto de Autonomía e outras moitas leis tamén a nivel estatal que declaran que a lingua galega é unha lingua oficial e, polo tanto, temos unha obriga formal, non? Que a veces olvidamos. Eso está establecido nas normas, e as normas están para ser cumplidas, pero tamén como un compromiso, como pobo, non? Como algo máis inmaterial, que forma parte de seguir construindo ese pobo do que falaba Monteagudo, non? Dese armazón que é a lingua. Eu remato pois tamén sinalando que é un honor que tanto a Irmandade Xurídica Galega como a Asociación do Funcionariado, que loita porque usemos na administración pública a nosa lingua, decidira pedirnos que fixéramos este acto aquí. Conmemoramos o 50 aniversario do primeiro Congreso de Dereito Galego, e logo, pois, cando remate este acto, inauguraremos ese hito en pedra, porque nós somos unha terra que fala en galego, de auga e de pedra, e, polo tanto, a Escola de Canteiría da Deputación de Pontevedra ten elaborado esa peza que vai a falar e que vai a quedar aí, non? Para sempre, na que se conmemoran este 50 aniversario. Quero rematar tamén falando do orgullo de que teño que aproveitar a ocasión, e non é chauvinismo, que eu non son nada localista, aínda que defendo o mundo local, que é distinto, non? Pero claro, teño que aproveitar a ocasión para lembrar que foi precisamente un concello desta provincia, Redondela, o que motivou a primeira sentencia en lingua galega, ditada en 1985, pola Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña, formada polos magistrados Ricardo Leirós, Claudio Movila e Gonzalo de la Huerga. Así que esta provincia ten a tradición tamén de defender, non, que as sentencias foran en galego, e eu creo que eso é un orgullo, pero tamén é certo que é unha responsabilidade, porque temos que seguir con ese legado, non? E esta provincia o ten que facer, e hoxe o que estamos a facer aquí. Así que gracias tamén. Quero decirvos que me encanta que decidirades que agora vayamos a escoitar a Paz Filgueira, magistrada, muller moi comprometida co noso país, con Galicia, coa súa cultura, coa súa lingua, e ademais unha muller que defende moito as mulleres que somos a metade do mundo, e como aquelo, non, que decían
aos artistas, cando van aproveito para saudar, pois hoy tamén aproveito para decirvos que é fundamental defender a lingua e que a min tamén me encantaría que a perspectiva de xénero estivera cada vez máis presente tamén en todos os ámbitos da vida, dende logo na xudicatura. Eu aproveito porque Paz Filgueira é unha grande referente tamén nese eido e eu lle quero dar moitísimas gracias por poñerlle voz ás mulleres e os dereitos tamén das mulleres. E claro, como comecei con Rosalía de Castro, muller galega, pois vou acabar esta intervención miña tamén con outros dous versos que me encantan deste poema. Buscaime, rapazas, velliñas, mociños, buscaime entre os robres, buscarme entre os millos, nas portas dos ricos, nas portas dos pobres, que aquestes cantares a todos responde. Cantemos en galego, falemos en galego, elevemos o galego á administración pública e tamén ao mundo, particularmente da xudicatura. Miles de gracias a xente da xudicatura por ese compromiso que tedes. A verdade é que estamos moi orgullosas e orgullosos de todas e todos vos. Grazas. O 23 de setembro de 1972 inaugurábase na Coruña o primeiro Congreso do Dereito Galego, un encontro no que se estableceu o dereito a utilizar o idioma do país por parte das profesionais e se solicitou aos tribunais de xustiza o seu uso nos procedementos xudiciais. Aquela cita foi un precedente histórico na normalización lingüística e para falar daquel congreso temos hoxe con nós a maxistrada Paz Filgueira Paz. Adiante, por favor. Bueno, bos días, grazas por este convite especial, como irmandiña que tamén pertezco. Presidenta da Diputación, gracias por acollernos, por interesarse por este dinamismo e por as agarimosas palabras que non sei se son realmente merecidas. Secretario Xeral, benvidos a todos os presidentes das corporacións que tiveron a ben acudir este sábado, día 14, que ben seguro que tiñan outras cousas que facer, e por iso o esforzo que o compromiso se reforza inmensamente. Non podo dicir moito máis que os que me antecederon na palabra. Si teño que remover, evidentemente, que normativamente dá igual que sea a Lei 3/83, que a Lei 5/88 sobre normalización e sobre o uso da lingua galega, tanto escrita como oral, especialmente para as corporacións locais, debe ser necesariamente posto de releve de novo. Pasaron moitísimos anos, pero quedan moitos flecos por andar. Teño que destacar, que, ademais do que no Estatuto de Autonomía, a nosa Constitución, tamén o Reglamento Europeo de Linguas Regionais, xa do ano 92, ten un firme compromiso cas linguas regionais a nivel europeo. Non en vano, a UNESCO realiza unha impresionante e moi boa calificación establecendo que na Europa dos 28 se calcula, aunque é moi difícil, que aproximadamente entre 48 millóns e 50 millóns de persoas usemos habitualmente unha lengua regional. É dicir, 48 ou 50 millóns de persoas aproximadamente, tendo a entender que moitos non se contabilizan, non pode ser ni moito menos unha lengua minoritaria. 50 millóns de persoas unha cantidad suficientemente significativa para que se me permita calificar a situación como unha lingua, en todo caso, minorizada, pero nunca minoritaria. Por eso, en este eido dos concellos, das corporacións locais que en este momento nos acompañan e todas as que non puderon ou que non quixeran acompañarnos, pero a las cales nos diriximos, existe, conforme a UNESCO, un informe interesante que espero que realmente se cumpra. No último, asegura que o galego dentro da Europa dos 28 é unha lengua regional que, no momento actual, non está en perigo de desaparecer. E sinala que un dos grandes factores que pode evidenciar ou pode levar consigo esta desaparición, entre múltiples outros, é precisamente a fuga de habitantes do rural ás urbes. Se perde ese lingua materna que basicamente estuvo entroncada no rural, que vai
aumentando e engrosando as cifras das urbes. E iso pon en peligro, e así o concluye a UNESCO, que evidentemente se continúe en todas as próximas xeracións, que temos que velar porque se non aconteza, que realmente non se continúe na fala e na utilización en escrito, en oral, da lingua galega. Por iso, o compromiso das corporacións locais tamén é dobre, é un compromiso moi dinámico. Por un lado, terán que evitar que esa fuga de habitantes constantemente do rural á urbe, continuar ca lingua materna que tanto fala a UNESCO e, de forma dinámica e correlativa, aumentar o uso da lingua tanto oral como escrita. É ben dito que o secretario xeral que queda moito por facer, hai que dinamizar as bases de datos, hai que dinamizar tamén o uso dos documentos en galego, fomentar o uso do mesmo de forma absolutamente dinámica e activa, e indicar e sinalar que a lingua, máis alá do ámbito normativo, que tamén temos que fomentalo, e un dos elementos máis importantes é o uso tamén documental, é verdad que a lingua non é só algo que tamén cultural, sino que tamén ten unha función tamén económica e incluso ecolóxica, que non nos esquecemos desto. A lingua é unha forma de transmitir o entorno, de dinamizar o entorno, de evolucionar no entorno e como nos enfrentamos a él. E no entorno tamén está a situación ecolóxica, o sistema productivo, os medios de produción. Se perdemos estes localismos, se perdemos esta denominación da lingua que ancestralmente denomina a cada sistema, incluso na función económica, perdemos tamén a función económica mesma, ca merma que iso implica en toda a economía, da igual que sea local, autonómica ou nacional ou supranacional. Por iso, as corporacións locais teñen un peso grande en esta dinamización. A xustiza tamén, por suposto. Todas as institucións públicas debemos de ser responsables a hora de dinamizar o uso do galego, tanto oral como escrito. Desa forma, evitaríamos tamén, se se fomentara e se evitara a fuga dos habitantes ás urbes, fomentaríamos o uso do galego formal escrito por parte das corporacións, fomentaríamos que se quedara na corporación mesma, fomentarías que ese uso ancestral e ecolóxico e dinámico da lingua que favorece tamén o sistema productivo e os medios de produción, algo que o Concello, que calquer corporación e institución non debe esquecer, forma parte da vertebración do rural. E, se se me permite, e como se me dá a palabra e tampouco se me censura, lembremos que as mulleres migramos do rural 25% máis que os homes. Non se nos dá ningún incentivo a quedarnos no rural. Non debamos esquecer que a lingua materna é precisamente a lingua da que fala a UNESCO. Non di a lingua materna, di a lingua materna por algún motivo, porque a través da lingua materna se vertebra un sistema lingüístico dunha forma dinámica e complexa. Por iso tamén existe a necesidade de que as corporacións locais non esquezan de que a muller produce e reproduce, e é moi importante que se quede do eido local. E esa lingua materna siga sendo e contribuindo ao desenvolvemento da mesma, especialmente e esquecidamente na forma escrita. E para rematar, digo, algo que a UNESCO reitera constantemente e tamén a Comisión Europea correspondente o di, o que pasou co galego como con moitas linguas regionais é que caeron na diglosia. Se perpetuou a idea dinámica ao longo de moitas décadas de que a lingua centralista mayoritaria era a lingua dominante que ostentaba o poder, o que ostentaba o poder superior, realizando a través desa diglosia constante e peyorativa que a lengua minorizada, que non minoritaria, minorizada, te vas a un estatus baixo de poder inexistente, de baixo poder económico, cultural. E iso que estableceu é que o galego quedase durante moitas décadas, incluso agora quizás continúe, nese mesmo eido. Debemos devolver, temos unha débeda histórica con isto, que a través das distintas institucións e como referentes imprescindibles de poder que moitas veces sostentan e debe ser así, fomentemos ese efecto de que se use, utilice, se dinamice por todas as institucións sin esquezarnos das corporacións locais.
solo solicitar un compromiso estricto. Na xudicatura hai moito por realizar, no ámbito xurídico hai moito por facer, pero cada vez podemos, desde os referentes que podemos ostentar cada un de nós, as corporacións locais e a Diputación non é unha excepción, podamos realizar e acabar con esa diglosia que tanto danou a nosa lingua. Unha diglosia que realmente non debe de existir, non existe, non hai linguas de primeira categoría e linguas de segunda categoría. O Día UNESCO, o Reglamento de Linguas Regionais, a Unión Europea o está relativizando e considerar que non se trata en ningún caso galego dunha lingua minoritaria, senón dunha lingua minorizada que debemos de evitar. Por ese fomento da mesma é tan imprescindible. Non esquezamos o concepto da lingua materna, por algún motivo se chama lingua materna. É unha forma de entender o entorno, de dinamizar, encontrar co entorno mesmo dunha forma non estática, senón dinámica. Daí a importancia de revalorizar a lingua e de que todos, conjuntamente co esforzo das institucións, das corporacións e de todos, podamos realmente avanzar e evitar, teño que volver a reiterar este término da diglosia, que nos impideu avanzar dunha forma dinámica e dunha forma igualitaria. Evitar, a través da descentralización que as corporacións locais implican, evitar que un centralismo da lengua maioritaria nos foi agotando e levando hacia un lugar no que non quixéramos estar. É dicir, moito ánimo, espero moito compromiso, continuaremos co compromiso e agradecer de novo a posibilidade de poder estar aquí e agradecer tamén que haya máis mulleres falando, que moita falta fai, que sempre constantemente escoitar, sin menospreciar, a lingua dos homes. Moitas grazas a todos, espero que fora máis ou menos dinámico e moito compromiso. Grazas a todos.
Para falarnos de como avanzar na normalización na relación dos concellos coa xustiza, están aquí a representante da Irmandade Xurídica Galega, Patricia Vilán, a abogada Ana Mosquera e o representante da Asesoría Xurídica do Concello de Pontevedra, Xavier Munaiz. Adiante, Patricia. Bo día a todas e a todos. Compañeiros, compañeiras, autoridades, moitas caras de amigos e amigas que estades hoxe aquí e parafaseando a Alonso Montero, miñas donas, meus señores, que creo que é unha expresión maravillosa que todos deberíamos utilizar nalgún momento na nosa vida. O agradecemento ten que ser dobre hoxe. Eu, persoalmente, moito menos prosaico que o segundo motivo das miñas grazas, é que hai máis de 10 anos que non visto esta toga. E para min hoxe, aínda que agora está de moda, comentábamos antes que está de moda quitala, eu creo que para min hoxe é necesario levala e, polo tanto, hoxe estou tremendamente agradecida polo feito de poder levala de novo. Pero, sobre todo, hai que agradecer á Deputación de Pontevedra, tamén á Secretaría Xeral de Política Lingüística e, como non, a Irmandade Xurídica Galega, que hoxe esteamos aquí. Eu non me podo atribuir, como acaba de dicir a voz en off, que son a representante da Irmandade Xurídica Galega. Os representantes e as representantes todos os que estades aquí. A min tocoume falar a petición dun dos seus compoñentes e así o estou a facer. Pero quizáis tamén se falou comigo polo feito de que a miña condición quizáis sexa dobre, por un lado, por adicarme durante moitos anos ao mundo do dereito, e neso sigo sendo asesora xurídica, e a miña vinculación actual coa Federación Galega de Municipios e Provincias, que engloba, ao final, os 313 concellos de Galicia, as 4 deputacións e a entidades menores e maiores tamén dos propios concellos, e iso implica unha certa conexión entre o mundo xurídico e o mundo local. A Irmandade Xurídica Galega ten feito un traballo histórico e este documento que ides firmar hoxe, alcaldes e alcaldesas, representantes dos concellos, é un reflexo dese traballo inxente que se ven feito dende hai décadas. O seu xermolo, podemos dicir, estaba tamén no primeiro congreso do Dereito Civil de Galicia. E este documento que ides asinar é un compromiso. E os compromisos hai que cumplilos. Non vale solo plasmalos nun documento que queda moi bonito, pero sirve para pouco. Os compromisos vinculan persoalmente as persoas e iso é o que ides facer hoxe vos aquí. Apostar pola galeguización non só do voso traballo diario que xa utiliza o galego, sino pola galeguización na relación cos tribunais de xustiza. E este documento é consecuencia de unha realidade. Malia que non hai datos oficiais sobre o uso por parte dos tribunais de xustiza nas súas resolucións do galego, sabemos que é un uso prácticamente residual, con respetos absolutos polas persoas que estades aquí, que sí utilizades o galego. Poucos tribunais dictan as súas resolucións na nosa lingua. É certo que hai unha lei de normalización lingüística, hai unha lei de administración local de Galicia, hai unha lei do uso do galego nas administracións locais e pode haber moitas máis, pero hai que baixar o terreo e promover a través dese compromiso que as leis se cumpran. Aproveito a ocasión para dicir que o mellor esas normas, tendo aquí o secretario de Política Lingüística, o mellor esas normas merecen agora mesmo unha reforma, unha aposta polo século XXI e unha aposta pola lingua hoxe, na situación na que estamos. As corporacións locais usan o galego diariamente nas súas relacións con terceiras persoas, nas súas comisións, nos plenos, nas intervencións dos seus representantes políticos. Eso é indiscutible, algúns máis, outros menos, evidentemente, pero sí que o utilizan na tramitación dos seus expedientes. O problema está no traballo das asesorías xurídicas xa nos propios tribunais, nos recursos, nas demandas, na súa intervención, que pode ser que sexa oral, pero poucas veces é escrita, e na petición,
non vou dicir súplica, eu nunca supliquei nos meus escritos, o meu maestro ensinoume que non se suplica a xustiza hai que solicitala, e nesa solicitude, nesa petición, nese suplico histórico, pero que non hai por que trasladalo tal cual era histórico, é necesario pedirlle aos tribunais que as sentenzas e outras resolucións, todas as súas resolucións, usen a nosa lingua. E aquí tamén quero poñer o foco en que a maioría das asesorías xurídicas en Galicia dos concellos non son internas, son externas e, polo tanto, o traballo ten que ser aínda máis para comprometelas na promoción da lingua. Hoxe estamos aquí para pedir obrigados e obrigadas a reverter esta situación. E este documento que ides asinar hoxe cos seus 3 compromisos é un exemplo desa obriga que hoxe nos poñemos todos, pero só pode ser un primeiro chanzo. Hai moitas máis cousas que facer dende as administracións locais e dende o mundo da xustiza. Nalgún momento unha irmandiña falaba da necesidade de facer un glosario de termos xurídicos. Eu sei que a Secretaría Xeral de Política Lingüística ten feito un moi recentemente co Colexio de Abogados de Santiago, pois estaría ben unha conexión co Consello Galego da Abogacía ou dos procuradores, que son as persoas, os profesionais que todos os días están traballando neste ámbito. E tamén é, sobre todo, establecer un marco legal de competencias das entidades locais para a promoción do uso do galego. E quero poñer agora o foco nunha recentísima sentenza do ano pasado, de novembro do ano pasado. O seu relator está aquí con nós, Luís Villares, sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia como consecuencia do recurso contra a ordenanza do uso do galego do Concello da Coruña. Esas ordenanzas poden establecer ese marco legal. A sentenza aínda non é firme, veremos que di o Tribunal Supremo, pero quizáis marque un camiño, o camiño que todos temos que percorrer, porque a situación non é boa. Nas relacións entre os concellos e o mundo da xustiza a situación non é boa e, polo tanto, todo o que veña a partir de hoxe van ser éxitos, non van ser fracasos. Así que moitos éxitos, moito ánimo e moitísimas grazas polo acto de hoxe, Presidenta. Pepe, que está ali agochado, pero sabemos que ten parte de responsabilidade neste acto, e todos os amigos e amigas que estades hoxe aquí, que para min é un prazer ter intervido. Grazas. Bo día a todos e a todas, autoridades, compañeiros e irmandiños, señorías. Hoxe estamos aquí no Pazo da Diputación Provincial de Pontevedra e doume conta de que, co que tiña pensado falar, vou enlazar o discurso de varios de vós. A provincia, como sabemos, é unha administración francesa de influencia e espírito xacobino, creada para estender o Estado e facelo chegar a todos os rincóns. Trouxeron a racionalidade, pero no medio, como podía decir antes Paz, perdeuse tamén a nosa esencia, a nosa raíz. A veces, cando baleiramos a auga suxa da bañeira, podemos, se non temos cuidado, tirar co rabaz, co meniño, por o desagüe. Nos anos 60, 70 e os 80, moitas vilas de Galicia, famentas de progreso, de medrar, de automóvil, de cemento, derribaron edificios antigos que tiñan moi fermosos, pero que non eran útiles, porque non tiñan a mellor calefacción, non tiñan auga, non tiñan ascensores, e os derribaron e construíron uns edificios máis modernos, máis cómodos, pero estes edificios moitas veces non teñen personalidade e as vilas perderon a súa personalidade e a súa esencia. Ese non é o camiño de avanzar. O camiño de modernizar faise engadindo os avances novos que nos chegan, que consideramos imprescindibles, ás cousas que xa temos. Iso resulta evidentemente aplicable para a nosa lingua. Durante a transición, aquí falouse bastante deste tema,
O galego conseguiu entrar na vida política. Todos recordamos a algúns alcaldes da provincia que foron pioneiros, como Xaime Rei, Manuel Soto. Os vellos das aldeas, a veces, eu os lembro, era unha nena, emocionados, sorprendidos de que a lingua que eles habitualmente falaban, de repente se podía ler, se podía escribir e se podía utilizar en sitios públicos. Pois sí, a lingua galega por fin penetraba nestas paredes desta Diputación. Hoxe a ninguén lle sorprende que iso ocurra. De feito, aquí se teñen realizado varios actos justamente nesta institución que no seu momento, accidentalmente, foi unha merma para a nosa lingua. Os funcionarios que traballan aquí todos coñecen a lingua galega, poden expresarse nela e, además, escribila. Pero significa isto que estamos no camiño de modernizar o galego cas comodidades e ferramentas que hoxe precisamos? Todos sabemos que non. Si nós, como abogados que somos, queremos facer as cousas en galego, temos que levar moito máis traballo, xa o teño dito algunha vez, que se as facemos en castelán. Non temos formularios, temos que traducilos. Temos ferramentas boísimas que funcionan de maravilla, pero se lle metemos documentos en galego empezan a patinar e a decir non encuentro coincidencias, isto non vale, non me quero arriesgar. Bueno, e entón, chegados a este punto, nós, como pobo galego, temos que preguntarnos se queremos que a nosa lingua sexa un prestixioso obxecto de museo. Porque os obxectos dos museos están para observar e nada máis. Lembro o día que con 17 anos me levaron do Colexio de Monxas ao Museo do Pobo Galego. Para min resultou un shock e resultou emocionalmente bastante duro ver como ese mundo que eu todavía coñecía, que funcionaba, que estaba vivo e que pouco tempo despois desapareceu, estaba metido nunhas vitrinas ali conxelado e sin vida. É certo que o campo tiña que desaparecer algunhas formas de produción, porque non eran viables, necesitaba unhas ferramentas, necesitaba outra ordenación do territorio, pero non era necesario que ese mundo desaparecese casi totalmente como desapareceu hoxe. Hoxe, a nosa lingua galega necesita tamén ferramentas, igual que o campo necesitaba tecnoloxía para revivir, para sobrevivir e non rematar nun museo etnográfico. Necesitamos informatizarnos, pero informatizarnos de verdad. Evitar a exclusión informática, que as aplicacións das administracións, que son múltiples e diversas, cando queremos utilizalas en galego, teñamos que ir buscando unha pestaña que aparece por ali escondida, que sempre aparece por defecto ou casi sempre en castelán. Necesitamos axuda en eses términos, porque senón non podemos estar á mesma altura cando traballamos en galego. Para que isto non ocorra, todos os que estamos aquí temos cada un na súa medida a súa responsabilidade. É importante que todos nos impliquemos, nós producindo documentos en galego, desde o ámbito xurídico, tamén desde o ámbito administrativo, porque que nós produzcamos máis documentos en galego arrastrará os que programan as ferramentas informáticas e tamén os que as venden para que esteñan a nosa disposición. E iso é importante para que a nosa lingua non acabe nun museo de linguas mortas. Gustaríame desde aquí pedir o compromiso coa lingua ás autoridades, alcaldes, deputados provinciales, secretario de Política Lingüística, para que esta lingua, que é patrimonio de todos nós, con independencia das ideas e incluso con independencia da procedencia, porque a lingua é un patrimonio universal, non desapareza e, además, como decíamos antes, teña 1000 primaveras máis. Moitas gracias. Coa venia, hai case 50 anos, dedicábase ao Día das Letras a Xoán Manuel Pintos, quen fora, a mediados do século XVIII,
decano do Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra e naquela altura tamén autor da obra coñecida como A Gaita Galega. A gaita era metáfora da lingua, intitulada propiamente A Gaita Gallega ou tocada polo gaiteiro ou carta para aprendermos a escribir, falar e ler ben a lingua. Un primeiro manual lingüístico, un primeiro manual de normalización da lingua galega e ademais unha chamada a defensa, divulgación e necesidade de estudo e de uso da lingua. Excusamos dicir, é fácil representarse, cal era o desacougo do decano Pintos de non poder, por non poder exercer a profesión na súa lingua. O mesmo desacougo que padecerían os letrados e abogadas que asistían á súa homenaxe en 1975. Foi a partir desa data que asistimos a un segundo resurdimento nos usos públicos da lingua, que apuntaba Sagui Montagudo, apuntaba Don Valentín, que callou especialmente no municipalismo, tivo especial éxito no municipalismo. Pedíame Xosé González, que, por certo, estaba detrás desa sentenza, a primeira sentenza en galego, que invocaba a presidenta, dicíame Xosé González que, pedíame a min e a Margarita Parajó, a directora da Asesoría Xurídica do Concello de Vigo, que non nos puido acompañar por razones familiares, que contase, dicíanos Xosé González, que contase aquí as vicisitudes, circunstancias e situación da lingua nas asesorías de Pontevedra e de Vigo. Porén, non hai nada que contar. Realmente, en Pontevedra, pasará igual en Vigo, as actuacións da asesoría xurídica diante dos xulgados e dos tribunais son todas en galego. Todas as intervencións orais, nas vistas, todos os escritos procesuais, son todos en galego e non hai ninguna incidencia. Se produce con absoluta naturalidade e sen inconveniente por parte de ninguén. Observo, isto sí, teño a impresión, de que outros concellos en asesorías propias, e está ben salientalo diante de Gemma Rial, a decana do Colexio de Abogados, está ben salientalo, outros concellos, sen asesorías propias, están mellor defendidos, están mellor asistidos, porque se valen de abogados e colexiadas con despachos nos respectivos partidos judiciais. Están mellor asistidos, creo que sí. Agora ben, sucede que, moitas veces, estes letrados e abogadas, implicados na defensa do preito, no fondo do asunto, non reparan nunha circunstancia que non é menor. Pode ser formal, pero non é menor. E é que asumen a representatividade dun cliente excepcional, unha administración pública, e, sen se decataren do alcance desa representación, seguen a traballar na lingua que adoitan utilizar nos preitos, que as máis das veces é o castelán. Ben, abondaría cunha sinxela indicación por parte das alcaldías para que eses abogados, estas letradas, que teñen esas destrezas, que están perfectamente capacitados, que me consta que o poden facer perfectamente, abondaría con esa indicación das alcaldías para que os abogados e as letradas que defenden os concellos entón pasen a utilizar neses preitos tamén a nosa lingua. E iso tería un efecto multiplicador, porque veño observando tamén moitas veces que cando alguén vence un pouco esta resistencia, por vez primeira intervén en galego, faino con naturalidade e con éxito, despois tamén utiliza a lingua noutros preitos, xa con outros clientes. Entón tamén con particulares, demandantes. E como sabemos, os xulgados, os xuíces, as magistradas, adoitan ditar as sentenzas na lingua dos demandantes. Así que se conseguimos con esas indicacións que os letrados das administracións interveñan en galego, posiblemente, por este efecto multiplicador, producirase esa derivada de que se estenda, se generalice o uso da lingua tamén no foro. En fin, é unha indicación sinxela, coa que daremos un paso de xigante no proceso de extensión e de normalización e de generalización da lingua. E con iso tamén, os letrados e as abogadas honraremos a memoria do decano Pintos, que naquela obra, na Gaita Gallega, incorporaba tamén un soneto: queira Dios que esta gaita ben tocada, queira Deus que esta lingua ben falada, que remataba con 2 tercetos preciosos: avante, vallen todas romarías, que se falen todos os contextos, levada polas vilas e arredores, inda sesa a mestra das folías, que reinen as conversas. Calada nunca estea e de primores, inzando os sons preñados de alegrías, a busquen homes legos e doutores. Pois iso, o que dicía o decano Pintos, que a lingua que a busquen, que a falen homes legos e doutores, que se fale pola veciñanza e pola curia, que se fale na rúa e no foro. É algo moi sinxelo que ademais producirá grandes satisfaccións. Está nas nosas mans, está en mans da abogacía, está en mans das alcaldías. Moitas grazas.
Chegamos xa ao momento central deste encontro no que os concellos da provincia e as administracións presentes nesta sala asinaran a Declaración de Pontevedra na que se comprometen a normalizar o uso do galego como lingua do dereito na súa actividade. Inicialmente asinarán ao documento a presidenta da Deputación, Carmela Silva, a deputada de Lingua, María Ortega, e o presidente da Irmandade Xurídica, Xaquín Monteagudo, e o secretario de Política Lingüística, Valentín García. Poden achegarse á escena para asinar. Moitas grazas. Iremos chamando agora aos concellos presentes que deberán ir subindo en grupo, agrupados en función das comarcas da provincia ás que pertencen. Por favor, suban agora ao estrado as e os representantes dos concellos de Lalín e Silleda, da comarca do Deza-Tabeiros. Debería estar hoxe aquí tamén a representante do Concello de Forcarei, que por motivos de última hora non pode estar, pero sí asinará posteriormente este compromiso. Moitas grazas. Moitas grazas. Chamamos agora ás e os representantes da comarca de Caldas, dos concellos de Caldas, Portas e Valga. Acontece o mesmo que anteriormente, Cuntis asinará posteriormente. É o momento agora das e dos representantes da comarca do Salnés, dos concellos de Vila García, Cambados, Meis, Illa de Arousa e Sanxenxo. Deben subir ao estrado agora as e os representantes da comarca de Pontevedra, dos concellos de Poio, Barro, Ponte Caldelas e Cerdedo Cotobade. Momento agora para as e os representantes da comarca de Vigo, dos concellos de Redondela, Soutomaior, Mos e Salceda de Caselas.
Quenda agora para os representantes e as representantes da comarca do Morrazo, dos concellos de Bueu e Moaña. Cangas asinará posteriormente. Chegamos agora ao momento das representantes e os representantes do Valmiñor, dos concellos de Nigrán, Baiona e Gondomar. Suban agora ao estrado, por favor, as persoas representantes da comarca do Baixo Miño, dos concellos de Tomiño, Tui, A Guarda e o Rosal. E chegamos xa á última asignatura das e dos representantes da comarca do Condado Paradanta, dos concellos de Ponteareas, Mondariz Balneario e As Neves. Estamos xa chegando case ao punto final deste acto. Neste salón de plenos agora teremos unha nova intervención musical, que neste caso será a do himno do antigo Reino de Galicia. E ao remate convidamos vos a todos e a todas, por favor, a unha foto que será a foto oficial deste acto. Serán nas escaileiras exteriores da Deputación. Despois tamén vos pedimos que nos acompañedes ao descubrimento do monolito de conmemoración que está situado nos xardíns laterais do Pazo Provincial á esquerda da saída. Moitas grazas polo voso compromiso coa lingua.
Boa tarde, lembramos, por favor, que se xunten todos nas escaleiras de fora coas togas e os